vencer jamais. Tristeza não vai ganhar nunca mais. Estamos vendo o que iba a ser a ubicación da planta de gas. Este porto exterior de Ferrol faise coa xustificación. Na memoria de construción figura a necesidade deste porto para ubicar as industrias e as mercadorías perigosas, como é o Porto Carboeiro, que está no interior, e a planta de gas, a futura planta de gas. Vemos como non se ubicou a planta de gas onde se iba a ubicar, que se fai este porto cos perxuicios que supón para a ría de Ferrol en canto a modificación de correntes, e prefireuse poñer en perigo a toda unha comarca, simplemente por intereses espurios, económicos e especulativos. A força da música vai ganhar. Patrício que na poeira fica, está frito até o amanhecer, porque tristeza não vai vencer jamais. É unha planta de gas totalmente ilegal porque non cumple as distancias. Os gaseiros teñen que entrar en pleamar diurna cando, se teñen algún problema, non poden evacuar a ría de Ferrol. É moi complicada a entrada, como podemos ver, na ría de Ferrol, nos gaseiros. Un gaseiro non infiou ben a entrada da ría e tuvo que abortar, poñendo en perigo a esta comarca, unha vez máis. O Comité de Emerxencia está formado por múltiples asociacións ecoloxistas e cidadáns desta comarca. Leva 8 anos loitando contra o silencio mediático, político, imposto por este capitalismo salvaxe e depredador. É unha cidadanía activa e combativa que vai seguir loitando pola verdade e pola xustiza e pola vida dos milleiros de cidadáns que nesta comarca vivimos. Temos 3 sentencias en donde o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia nos está dando a razón, donde o Tribunal mismo dice que esa planta de gas necesita un estudio de impacto ambiental que non o ten, e entonces, como todo o que se lle deu a posterior de eso vai condicionado ao estudio e non se fixo, polo tanto é nulo. Nulo según o Tribunal, é nulo porque se ve, non fai falta saber de leyes para ver que efectivamente non cumple coa distancia á población. A alegría no rosto vai vencer e a força da música vai ganhar. Eu aquí levo 40 anos vivindo aquí, donde Reganosa como empresa hai 2 anos, aunque comenzou sobre 99-2000, unha planta que nós a consideramos ilegal democráticamente, donde o sitio non era aquí, que eran Caneliñas, pero por asuntos de interés económico, pois se fixo en Punta por Montón. Ben, a principal irregularidade actualmente da planta de gas é o incumprimento do RAMIN, do Regulamento de Actividades Molestas, Insalubres, Nocivas e Peligrosas, xa que a planta de gas non se atopa a distancia pertinente, que son os 2000 metros, nin conta tampouco con unhas medidas de seguridade que justifiquen unha implantación inferior a esas distancias. Que, como podedes ver, esta é a miña casa, e aquí vedes que hai un grupiño de casas que vivimos ao carón desta planta de gas que nos meteron aquí con un calzador, porque, como podedes ver, é imposible que cumpla a lei, e sobre todo hoxe vede lo mellor cando vedes que hai un gaseiro descargando aí, que é un peligro potencial para todos nós e para toda a xente que viva sentada ao redor da ría de Ferrol. Como de momento non existe expropiación, que é unha empresa privada, eu me aguanto aquí e me sinto a gusto ao lado de Reganosa. Aunque a pesar do peligro, non? A pesar do peligro. Aunque eu temo que poida ocorrer algún incidente grave
que nadie está libre de que ocurra, como ocurrieron en varios países. Aunque eles aseguran que este é unha das plantas máis modernas de Europa e do mundo. O contencioso foi iniciado aquí en Ferrol e, bueno, estamos en fase ainda de trámites, estamos en fase de presentación de alegación de probas, ainda non existe, pois, bueno, unha sentencia definitiva por parte do xulgado do contencioso administrativo daqui de Ferrol. Estamos ainda en fase de trámite procesal, non? Pensamos que isto por parte das autoridades non se pode seguir permitindo, non poden seguir humillando a cidadanía de Ferrol. Teñen que tomar medidas para que isto non siga ocurrindo. Porque para algo se puxaron as medidas de alta seguridade, unha distancia de 2 kilómetros, pero que Reganosa así incumpleu. E se incumpleu porque tuvo un apoio explícito do xefe da comunidade. E máis, un apoio do alcalde de Mugardos de recalificar os terrenos. E por outro lado, vemos que a xusticia é moi lenta e, polo tanto, como é tan lenta, tamén temos que loitar moito máis para que non se olvide o tema, porque ao ser tan lenta o que podería pasar é que nos cansáramos, nos olvidáramos, e iso é o que pretenden os promotores de Reganosa. Fago un chamamento a todas as persoas que nos estén a ver para que se mobilicen. A movilización é o máis importante, está demostrado que a paralización dos gaseiros, que os 3 meses de peche dos veciños de Mugardos loitando contra esta barbarie foi algo importantísimo. Tamén quería comentar que, para que vexades en que se basan con este plan de emerxencia, que o que nos están inculcando e dicindo polas casas é que temos que ter unha cinta aislante a má, unha radio e unha linterna. Como podedes ver, ese é un plan de emerxencia que parece máis ben dos chistes, posto que nadie sería capaz con unha cinta aislante de aislar a súa casa, as súas portas e ventanas, e menos non tocar o interruptor, non colles o coche, non toques o teléfono, todas esta serie de medidas que che dan que é imposible, porque se hai un estoupido que xa non se dá tempo nin a nada deso, nin a nada de nada. Polo tanto, nos parece que novamente nos queren tomar o pelo e que novamente están a xogar con nós. Non vamos a olvidarnos, vamos a ter tesón e a seguir para diante, denunciando día a día se fai falta